Bos días, benvidos a Trasliste, el Áncara, a colección museográfica Mubicla, que significa Museo Vivo e Integrado do Campo e da Locomoción Agraria, donde queremos transmitirvos a paixón e o bo facer e as oportunidades que representa o rural galego para todos nós. Vide con nós. Mubicla consta de cinco espazos, cinco coleccións museográficas ben diferenciadas. Atopámonos agora na máis vistosa das coleccións, que é a que denominamos un paseo pola historia en tractor. Aquí temos sempre seleccionados cinco tractores, dos que existen en toda a colección, que destacan alguna característica ou algún evento histórico que marcou a evolución da cultura e da sociedade, pero en relación moi directa coa mecanización agraria e co desenvolvemento rural. Falamos desde o 1930 ata o 1965, que xa a partir dai empezamos a considerar que as máquinas son modernas ou xa moi modernas. Atopámonos desde o punto de vista técnico ante o nacemento do tractor moderno. Este tractor marcou un antes e un despois na mecanización agraria. Primeiro por aspectos técnicos, porque foi o primeiro tractor do mundo que incorporou o sistema de enganche a tres puntos, que é un sistema avanzado de transferencia de peso ao eixe traseiro para que o tractor poida aproveitar o exceso de enerxía que se produce entre a máquina e a terra, a reacción entre a máquina e a terra. A maiores deso tamén incorporou, por primeira vez na historia, o volante recoberto de pasta, o silenciador na línea de escape ou o motor de arranque, pero eu quedaríame con outra peculiaridade social máis importante. Foi o tractor que democratizou o acceso dos labregos e labregas a unha máquina moderna, moi moderna, como vos acabo de dicir. A partir do Ferguson TE20, un tractor pequeno, moi tecnolóxico e económico, o tractor deixou de ser unha ferramenta de uso para administracións públicas ou xente con moitísimo poder económico. Por iso, quizás, sea o máis destacable desta máquina. Nesta parte da colección, que está ubicada neste edificio que era a antiga cadra das vacas, era un establo trabado de vacún de carne, que foi o primeiro que se construiu nesta parroquia. A finais dos anos 70 foi construído por meu pai. Neste espazo, que son perto de 200 metros cadrados, pois podemos ver a transición histórica desde o elemento máis antigo de separación, que é o mallo, ata chegar á colleitadora autopropulsada, pasando por todas as fases intermedias do proceso da malla ou da separación do grao da palla. Tamén temos un obradoiro de restauración que resulta moi didáctico e ao lado do obradoiro de restauración unha colección de miniaturas e tamén nesta sala máis ampla, que era o antigo pasillo de alimentación do establo, temos unha sala de conferencias ou exposición. Dentro da colección sobre o tratamento do cereal, pois temos esta máquina, que é a Bertolini, con un atador acoplado, que o que fai é segar o cereal e facer mollos para poder procesálo despois nas malladoras, e separar o grao da palla. Destacamos aquí no museo esta parte, coa segadora Bertolini, porque foi unha marca mítica. Resulta que todas as segadoras autopropulsadas que se fixeron, a xente chamáballes Bertolina, por referencia a esta marca, o que tiña unha segadora que era de outra marca, incluso se chamaba Bertolina. Bertolini foi unha marca que naceu no 1919, celebraron no 2019 o centenario do aniversario, e na actualidade aínda sigue a producir máquinas, sobre todo para tratamentos silvícolas, hortícolas, dese tipo.
Esta unidad que na que eu estou agora sentado é do 1969, que foi o auxe e o apoxeo deste tipo de máquinas polo territorio galego. O museo ten outro espazo que estamos creando que vamos a dedicar exclusivamente a unha doazón realizada por un señor a título póstumo. Temos aquí o barreiros do señor Manuel da casa de Vilares de Gundián de Baralla, que doou toda a súa maquinaria agrícola, incluído o tractor, para que todos podamos disfrutar desde aquí, desde Trasliste. Son cousas que emocionan, son cousas que nos animan moito a seguir e que dan os folgos necesarios para que podan existir coleccións deste tipo cargadas de paixón e de contidos. Agora estamos na aira de Mallar, da Casa de Labranza, donde, grazas a unha axuda da Área de Medio Rural da Deputación de Lugo, pois iniciamos un proxecto de exposicións temporais que chamamos Promoción e Difusión da Historia do Medio Rural a través da mecanización. Con esta idea, pretendemos explotar o glamour que teñen as marcas de fabricantes de mecanización agraria, posto que as marcas máis glamurosas de automóviles empezaron facendo tractores. Cabe destacar, por exemplo, a Lamborghini, a través de Ferruccio Lamborghini, ou a mismísima Porsche, como temos aquí un exemplo de Porsche detrás de min, ou Aston Martin que naceu do fabricante de tractores David Brown. Mubicla significa Museo Vivo Integrado do Campo e da Locomoción Agraria. A parte integrada significa que está dentro do seo dunha casa de labranza, que é esta, con máis de 200 anos de historia. Nos seguimos adicándonos á produción para o mercado. O que pretendemos é amosar como unha pequena ou mediana casa de labranza pode ser perfectamente productiva. Por exemplo, no caso da produción de terneira para o mercado, temos a doble certificación, producimos terneira galega suprema e ecolóxica. E a maiores, estamos aumentando tamén a producción de mazá ecolóxica para o mercado. E a sombra desta figueira, plantada no 1916 por meu avó paterno, aprendín tamén a quererlle moitísimo a todo este entorno. Porque él sempre me dicía, cando estábamos aquí á sombra, que éramos moi ricos, porque mentras estábamos á sombra, sin nós facer nada, disfrutando da sombra, os figos estaban medrando para nós. E iso é un símbolo de riqueza. E por iso, dai, me naceu a miña paixón por todo o medio rural e polo mundo da mecanización. Mubicla, Museo Vivo e Integrado do Campo e da Mecanización Agraria, podes visitar aquí en Trasliste. É unha idea que estamos desenvolvendo con moita paixón e con moitas ganas, en a que pretendemos transmitir, pois eso, a todos os valores e todas as oportunidades que pode ter o noso rural.